se haga. Para formular la pregunta, tenga palabra la señora Martínez García. Gracias, presidenta. Ben, como saben, se haga leva dende o ano 2006, sendo unha empresa pública que se dedica, que foi creada precisamente para a prestación de servicios en materias forestais especialmente relacionadas coa prevención e extinción de incendios, e traballan conxuntamente con brigadas que contratadas directamente pola Consellería, non habendo nin diferencias funcionais, están ademais baixo o mismo mando e actúan conxuntamente. Sin embargo, a pesar de que non haxa estas diferencias, os traballadores e as traballadoras de SEAGA mantéñense con diferencias en dereitos laborais que condenan ao persoal de SEAGA unha precariedade laboral indecente, impropia dun goberno democrático. Impropia dun goberno europeo, impropia dun goberno do século XXI. O persoal contratado a través de SEAGA non ten convenio propio, como vostedes saben, nin se lle aplica o 5º convenio colectivo para o persoal laboral da Xunta de Galiza. Polo cal, vostedes están condenando o persoal de SEAGA a vivir na miseria a que se aplica simplemente o Estatuto dos Traballadores e o salario mínimo. A pesar desta maior precariedade de SEAGA, a Xunta tivo o valor de aplicar os mesmos recortes que lle aplicou os traballadores e traballadoras públicos. Ademais, o tempo traballado en SEAGA non se recoñece para o acceso ás listas de contratación da Xunta, e a duración dos contratos limítase a 3 meses o ano, tendo que atender a prevención e extinción nos meses de irrialdo, de alto o cal, e se obliga a facer xornadas que chegan ás 12 horas. Pero que peor, inda así, ni siquiera se chega aos 3 meses, porque o ano pasado, e dá impresión de que este ano tamén nos lo pode aclarar, os traballadores inda non van a estar contratados o día 1, igual que pasou ano pasado, que empezarán a traballar máis tarde, habendo unha sentenza do Tribunal Superior de Justiza de Galiza de 14 de xuño deste ano, que di que están obrigados a contratar a este persoal dende o día 1 como mínimo. Ademais, vostedes están incumplindo a lo FASGA, que é do ano 2010 e que daba un período de 2 anos para aplicar este convenio colectivo aos traballadores de SEAGA. Polo tanto, levan vostedes 4 anos roubándolle o diñeiro aos traballadores de SEAGA. 6 anos despois desa lei, siguen vostedes sin cumprir algo tan básico como eso. Pero non solamente eso, e non me vou a meter porque Ague ten unha pregunta relacionada con eso, vostedes agora contratan a limpeza dos montes con outras empresas. Con lo cual, e porque ademais a razón que dan é que sale máis barato. É dicir, poñen a precariedade por diante dos dereitos dos traballadores de SEAGA e traballadores de SEAGA que levan anos contratando e facendo ese traballo para abaratar. E despois veñen aquí a decir que a precariedade non ten nada que ver coas mortes en accidentes laboral, que debe de ser que os traballadores van ás súas empresas a suicidarse o que a culpa dos traballadores por aceptar traballos precarios. Dende logo, eu lle pido, por favor, un pouco de respeto cando conteste sobre os traballadores de SEAGA e se están dispostos a facer ese contrato efectivo o día 1 este ano e se están dispostos, ademais, a ampliar o seu contrato para que podan facer prevención nos meses de ir debaixo. Nada. Gracias, señora Martínez. Ten a palabra a conselleira de Medio Rural. Gracias, presidenta. Señora Martínez, por suposto que vou sempre respostar con traballo, con seriedade. Con seriedade e con contundencia e con moito respeto que o que se merecen os traballadores de defensa contra incendios, porque sin dúbida é un traballo duro, é un traballo arduo, donde a palabra morte soa forte, non soa fortísimo como en calquer outro traballo, pero é certo que cunha perigosidade maior que calquera outro traballador. De aí os meus respetos, os de SEAGA, e os meus respetos a todos os traballadores que traballan nas brigadas contra incendios. Dicirles, señorías, que tal y como anunciaba anteriormente y aparte, como les dicen que iba a respostar cada una das preguntas que me formularon os distintos grupos que para eso puxeronse de acordo, y é bo que se poñan de acordo para defender o persoal de SEAGA, pero fágano con sentido común y fágano non enganando a ese persoal. Dicíalles que no día de mañá vai ao Consello da Xunta a encomenda de xestión.
Digo yo, ademais, que a sentencia non di que sexa a partir, ten que ser o día 1, sino que di que son 3 meses, é dicir, que si comenzan o 13 de xullo serán 3 meses consecutivos. De aí que non enganen vostedes dicindo que se lle rouban 13 días. Non, en absoluto, si empezan o día 13 de xullo, contase 3 meses a partir do día 13 de xullo. En primeiro lugar, aparte, gustaríame matizar as súas apreciacións sobre SEAGA derivadas da súa característica de medio propio da Administración Autonómica. En efecto, e como vostede sinala, esta sociedade mercantil autonómica nace con unha finalidade, a de ser un ente instrumental do sector público autonómico, de ser, polo tanto, un medio propio da Administración Pública. Como tal medio propio, a actividade a realizar por SEAGA non é libre, senón que precisamente só pode cumprir aqueles encargos efectivamente que lle realiza a Xunta de Galicia dentro do seu obxecto social. O obxecto social da sociedade abarca tamén a realización de outro tipo de actuacións, obras, traballos e prestacións de servicios de materias agrícolas, gandeiras, forestais, acuícolas, pesqueiras, marisqueiras, de desenvolvemento rural, de conservación e protección do medio natural e medioambiental, así como as necesarias para o mellor uso e xestión dos recursos naturais e para a mellora dos servicios e recursos públicos. Esta foi unha modificación e esta modificación pois fai que cada vez teñan máis encomendas e, polo tanto, que cada vez poida máis persoal traballar neste ente público que se haga. Deste xeito, cando se haga recibe as encomendas de prevención e extensión de incendios, dentro do período alto de incendios forestais, está obrigada a facer o chamamento de ditas brigadas polo período de 3 meses, 3 meses que este ano comenzarán o día 13 de xullo. Moitas gracias. Gracias, señora conselleira. Para réplica, ten a palabra a señora Martínez. Señora conselleira, reconoce vostede que un traballo duro é moi perigoso, pero condena estes traballadores a xornadas de 12 horas diarias, xa me dirá como hai seguridade con 12 horas diarias de traballo perigoso. E ademais, lle digo máis, deixese de decir aquí e de declarar o seu respeto polos traballadores e demóstrelo con feitos. Respete realmente o seu traballo. Pero mire, ademais vostede acaba de mentir como unha campeona ou non se leu a sentencia, señora conselleira. O día 13/6 deste ano sale no DOGA que se declara como época de perigo alto de incendios forestais a comprendida entre 1 de xullo e o 30 de setembro, e a sentenza do Tribunal Superior di: declaramos o dereito do persoal con contrato indefinido discontinuo da empresa demandada que realiza tarefas de xestión no campo da prevención, defensa contra incendios forestais nas categorías de peón, peón especialista, capataz, xefe de brigada, enxeñeiro, técnico forestal, administrativo e auxiliar administrativo, a que sus períodos de actividade coincidan cando menos cos períodos nos cales se encontre vixente a orden de execución de comendas administrativas en relación coa prevención e extinción de incendios nos períodos de perigo alto de incendios, e condenamos a empresa a estar a lo así declarado. Acaba de mentir. O que di a sentenza é que o contrato ten que ter a duración, si é certo, 2-3 meses, no. O que di que ten que ter a duración que a propia consellería establece como meses de índice alto. E aí é onde vostedes non están cumplindo a sentencia, incumplen. Non di o día 1, o día 1 o poñen vostedes no DOGA. A empresa di que teñen que empezar o día que vostedes poñen no DOGA. Polo tanto, non minta os traballadores de SEAGA, non minta os galegos e as galegas. Poñan, polo menos, teñan a decencia de aceptar que son os campeones da precariedade laboral. Gracias, señora Martínez. Réplica do Goberno, señora conselleira. Gracias, presidenta. 3 meses dende que se realice a encomenda. A encomenda vai ser realizar no Consello da Xunta de mañá. 3 meses a partir do día 13 de xullo. O que di a sentencia, 3 meses. Primeiro din que xa non son 3 meses. Despois din que sí son 3 meses, pero que non pode ser o día 13, sino que pode ser o día 1. Bueno, saiban ustedes que son 3 meses. Léase vostede ben a sentencia. E, por suposto, de novo, respetar
respeto. Respeto y non andar cos traballadores dun lado para outro. Aparte disto, dicirlles que os primeiros meses do exercicio en curso 2016 se haga activo a máis de 100 traballadores en encomendas de xestión para execución de tratamentos silvícolas e loita contra pragas en montes de xestión pública. O 80% destes traballadores desenvolven funcións no dispositivo de incendios, posto que ocupan os primeiros lugares nas listas de contratación temporal ou acreditar máis experiencia, criterio preferente nos baremos. Dentro deste marco e de conformidade coa súa planificación, trasladar que as distintas consellerías van a seguir realizando encomendas a SEAGA, que ao incrementar, polo tanto, as necesidades, tamén se incrementa o número de persoal en SEAGA. Esta é a realidade e non outra, outra que vostedes queren dislumbrar ou mesmo azuzar porque lles interesa agora neste momento determinado, agora que comeza o período de incendios, pero da cal non se preocuparon pois a principios de ano. Debo matizar. Terei que decir que si estiveron en precariedade en épocas anteriores, incluso dende que se creou SEAGA, e efectivamente no momento en que se puxo en marcha, tiñan un contrato de obra e servizo. Contrato de obra e servicio que non teñen agora mesmo. E non o teñen agora mesmo porque foron capaces de loitar. E fixeron a súa loita e, ademais, o Tribunal Superior recoñeceulles e recoñeceu a figura de fixo discontinuo. E foi como consecuencia desta sentenza como durante o ano 2012 se modificou o cadro de persoal creando 528 prazas de persoal. Por suposto, tal e como decía a sentencia, persoal fixo discontinuo. E a pesar de todo iso, e por suposto recoñecendo que hai que adaptarse a lo FASGA e vendo o acontecido nos últimos tempos, dicirlles que a intención desta consellería apoiar a continuidade das negociacións entre as organizacións sindicais e a sociedade mercantil cara avanzar na procura de millores condicións de traballo. Por suposto, dentro do marco normativo aplicable, tanto no ámbito laboral como no ámbito de emprego público e no ámbito presupuestario. Moitas gracias. Gracias, señora conselleira. Pregunta de don Antón Sánchez, do Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda, sobre